Atención, hola, que tal? Xa estamos no aire, cos pilas cargadas. E un montón de cousas que contar. Dende o colexio Nosa Señora do Rosario de Alzúa. Para todos e todas vos. Novas frescas. Ideas geniales. E risas samoreas. Isto é... Voces Escolares. Lo llevamos vivido. A todos e todas, benvidos ao noso programa de radio. Hoxe imos falar dunha persoa moi especial, un home que axudou a moitos nenos e nenas. Esta historia dun gran soño que fixo real. Chamábase Don Baltasar Pardal Vidal e dedicou a súa vida a ensinar a axudar aos demais. Naceu o 18 de agosto de 1886 nunha aldea cercana a Santiago de Compostela. Seguro que moitos de vos xa oístes falar del. Foi o fundador da grande obra da Atocha. Pero sabedes por que decidiu crear esta escola? Pois porque hai moitos anos non todos os nenos podían estudar. Neses tempos moitas familias non se podían permitir mandar aos seus fillos ao colexio. Don Baltasar quería cambiar iso. Pensaba que todos os nenos e nenas tiñan dereito a aprender e ter un futuro mellor. Así que no ano 1923 creou unha escola onde os nenos máis pobres puidesen ser axudados tanto na educación como no espiritual. Pero non só pensaban nos nenos, tamén axudaban as súas nais ensinándolles un oficio. Na grande obra da Atocha, ademais de aprender matemáticas e linguas, os nenos tamén recibían valores como a solidaridade e o respecto. Por iso, Don Baltasar fundou o seu proxecto baixo 4 pilares básicos: gran escola, gran cociña, gran taller e gran iglesia. Pero sabedes que a súa obra non quedou só na Coruña? Don Baltasar fundou escolas noutras vilas e noutros países. Así é, en Galicia creouse colexios en Betanzos, Pontevedra e Arzúa para que máis nenos tivesen acceso á educación. E a súa labor chegou moito máis lonxe. Tamén fundou escolas en Venezuela e Uruguai, axudando a moitas familias que emigraran e que precisaban unha boa educación para os seus fillos. Gracias ao seu esforzo, milleiros de nenos en diferentes lugares poideron estudar e ter un futuro mellor. E sabedes unha cousa? Estas escolas aínda seguen abertas hoxe en día, que onde nos aprendemos como quería Don Baltasar. Grazas a Don Baltasar, moitos nenos e nenas puideron cambiar as súas vidas grazas á educación. Foi un home moi especial que deixou unha pegada enorme na historia do noso pobo e de moitos outros lugares. Por iso hoxe queremos lembralo con moito cariño e admiración. Porque grazas ás persoas como el, o mundo é un lugar mellor. E ata aquí o noso programa de hoxe. Esperamos que vos gustase a historia de Don Baltasar. Construindo en cada xesto, grande obra, grande amor. Outras terras, outros povos, outras vidas, outro sol. Construindo en cada xesto, grande obra, grande amor. Grande obra, grande amor. Grande obra, grande amor. E así chegamos ao final. Agardamos que vos gustara. Moitas gracias por escoitarnos. Non os perdades o próximo programa. Teremos máis sorpresas. E moitas cousas que contar. Hasta a próxima. Adeus. Un sueño que se hace realidad. Otro mundo.